película blanca, ¿no? Sí, sí que hay. Sí. Si no... Sí, porque vuelve a salir. Sí que hay, sí que hay. Hay una foto, Estaba ahí, ¿no? damos un minuto para ver. Esperaremos, sí. Bueno, O Delfín despistouse. Sin Paulino. Si o Paulino empezamos. Paulino podemos empezar. Sin Paulino sí que non podemos. Por O Delfín despistou. Despistouse. Bueno, po. Hai que chamarlo porque é raro que sempre se llama un pouco antes. A mí o pelo rompeu a tibia, pero é do tobillo, non? O día 5 de octubre. O sábado un cam. Ela cree, sí. No, rompeu todo. Ela cree que o cam, bueno, sacou un domingo así, chuliscaba, sacou uno. Pero super lanzado, con estos, é moi bueno, pero agora non. Ela, ao mellor xa lle rompeu, o apodal, igual para a cabeza xa lle rompeu. Pero leva do octubre, e vamos a trauma. Mes e medio sin mover. Medio mes e sin moverse. Medio mes, mes e medio con bota, e agora con boletas. Aí de ojito, cando camiña un pouco hasta se nota cara de dolor. Hai que Ana, que vive aquí estos de medio que compraron antes, igual tamén, non os calan de casa. Sí, pois tamén, tibio, pero medio todo chico. Está xa nos operacións. Estuve internada 15 días. Non te está aperta. Sí. Tamén porque eu se falei. O viaxe a Roma deixou o Se chegas hasta dos papas, non che digo nada. Que vai non deixou, rejuveneceu e todo. Eu non la recuperaba. Falta Delfín que debe estar chegando, sí, pero vamos, empezamos. Bueno, pois bo día, vamos a iniciar o pleno ordinario correspondente ao mes de abril, con 7 puntos na orden do día.
Empezamos co primeiro dos puntos, que a aprobación se procede das actas das seguintes sesións: a ordinaria do 5 de febreiro de 2025 e a extraordinaria urxente do 25 de febreiro de 2025. Non sei se tedes algunha observación que formular a acta. Vámonos por unanimidade. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 9/2025, que é dar conta do decreto do 28 de febreiro de 2025 polo que se aproba a liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2024. Non hai problema, simplemente ler os resultados e punto, non? Gracias. Temos o decreto de 28 de febreiro de 25, no que se aproba a liquidación do orzamento 24, logo de ver o expediente da liquidación do orzamento do 2024, debidamente informado pola intervención para cumprir co disposto no número 3 do artigo 192.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, de conformidade co disposto no citado artigo 192, resolo. Primeiro, aprobada a liquidación do orzamento do 24, que presenta o seguinte resumen. Resultado orzamentario, unha cantidad de 143.189,95. Temos o remanente de tesorería de 518.460,09. Segundo, dar conta da liquidación do orzamento do 24, darase conta ao pleno na primeira sesión que tiña lugar. Terceiro, da liquidación do orzamento, remitirase copia á Administración do Estado e a Comunidade Autónoma antes de finalizar o mes de marzo do 25. Se acordo o alcalde, na data arriba indicada perante o secretario que dou fe. De acordo. Pasamos entón ao punto número 3, que é o expediente, tamén dentro do expediente 9/2025, dar conta do informe do cálculo da regra de gasto da liquidación do orzamento de 2024. Ben, o gasto que orixina o informe é a liquidación do orzamento de 2004 para cumprir co disposto nos artigos 4, 16.2 e concordantes do Real Decreto 1463/2007. A intervención deste Concello emite informes sobre o grado de cumprimento da estabilidade orzamentaria. Simplemente dicir o resumen, a que concluíse que a capacidade de financiamento é de 151.192,58 euros, por lo tanto a situación de non estar suspendidas as regras fiscales sigue de cumprimento do objetivo de estabilidade orzamentaria, por lo que de conformidade co previsto do artigo 16.2 do Real Decreto 1463/2007 de 2 de novembro, deberá elevarse este informe ao pleno para o seu coñecemento os efectos informativos. De acordo, pasamos entón ao punto número 4, que é dar conta do informe de avaliación do cumprimento de estabilidade da liquidación do orzamento de 2024. E aquí temos un pequeno error, vamos copiando do Concello de Sandías e non o borrou o ordenador o Concello de Sandías. Corrigirei no próximo día, se vos fijades. Os datos, os números están ben, pero bueno, cálculo da regla de gasto ao exercicio 2024 de acordo co artigo 12 da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, a liquidación do orzamento do 2024. Simplemente dicir ao final os números, que é o que está. Vamos a ver. Partimos a suma de capítulos 1 a 7 de gastos, 3.589.204,92. Destas, o capítulo 3 de gastos, 2.741,95, danos un total de 3.586.462,97. Descontase os gastos financiados polo Estado, que son 1.957,77, os financiados pola Comunidade Autónoma, 1.539.357,39, os financiados pola Diputación, 416.515,59, os financiados por outros concellos, 71.998,32, a 413 do ano anterior, do ano en curso, que son menos 63.686,33, e súmense a 413 do ano anterior, que eran 17.555,37. Danos un gasto computable de 1.510.502,94. Collemos o gasto computable do ano 23, que é o que temos no lado izquierdo, que é 1.446.306,61, aplicámoslle
a taxa deu 2,6 e danos 1.483.910,79. Temos un incrementos normativos 29.438,79. O límite de techo axustado po ano 2024 é 1.013.349,58. Temos un gasto computable, un ese de 2.846,64. De acordo, pasamos entón ao punto número 5, aquí xa dentro do expediente 47/2025, que é dar conta do informe resumo dos resultados do control interno do exercicio 2024. O documento electrónico informe de resumo dos resultados do control interno efectuados pola intervención. Buenos días. Informe do resumo do resultado de control interno efectuado pola intervención, informe da intervención, procedimento de control interno, asunto, informe de resumo do control interno por ocasión da aprobación da conta xeral do 24, naturaleza do documento definitivo, documento asinado polo interventor. Simplemente leo ao final o alcance do informe. Os resultados contidos neste informe son aqueles que esta intervención considerou oportunos de expoñer como aspectos máis significativos pola súa relevancia cuantitativa ou cualitativa, pola súa reiteración, pola súa novidade ou por outras circunstancias obtidas a partir da realización de actuacións de control interno. Ámbito subxectivo, a entidade de control do Concello de Monterrey, tipo de control, función interventora, o órgano interventor dadas as características do Concello derivadas do número de habitantes e o importe do orzamento colles o procedimento de control interno simplificado previsto na normativa do régimen de control simplificado. Hai o artículo 33 e o artículo 40 que tal, denominación de actuación. As actuacións de control levadas a cabo son as propias da función interventora. Acollido o control simplificado non é de aplicación á función de control financiero. Conclusións e recomendacións das actuacións de control realizadas. Non hai que destacar aspectos de especial relevancia en cuanto aos resultados de relevancia cuantitativa ou cualitativa, non propoñéndose en consecuencia medidas a adoptar corrector das debilidades ou defectos, non existindo limitacións ao alcance das actuacións do control recollido neste informe. Situacións a corrixir que requiera un plan de actuación ninguna de relevancia especial. Monterrey, a 14 de marzo do 25, secretario interventor. Ben, pasamos entón ao punto número 6, que é o expediente 85/2025, que tamén é dar conta do acordo da Xunta de Goberno Local do 11 de marzo de 2025 sobre a solicitude de subvención ao obeiro do Decreto 99/2012 do 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, modificado polo Decreto 148/2014 para o mantemento dos servizos sociais do Concello durante o exercicio 2025. Gracias, no me tengo que estudiar. Te despistaste eso. Esto se vale. Estamos en... No te digo el papel, no te identificaron el plano. Es que yo recogí otro y ese no me di cuenta de ese.
sube a facer aquí unha foto. Marcos, espera que suba o Paulino. Eu tengo que baixar abaixo. Baixo por unha documentación. Recordo a Xunta de Goberno do seguinte teo literal. O alcalde lembra aos asistentes que tendo 2012 a subvención para o mantemento dos servicios sociais réxese polo decreto 99/2012 de 16 de marzo polo que se regulan os servicios sociais comunitarios o seu financiamento publicado no Boletín Oficial de Galicia o día 30 de marzo do 2012 modificado polo decreto 148/2014 de 6 de novembro de 27 de novembro do 2014. O financiamento dos servicios sociais comunitarios aparece regulado no capítulo 8º do citado do dito decreto. Dá conta ao alcalde do proxecto anual dos servicios sociais elaborado pola traballadora social, no que se inclúen os programas anuais de axuda no fogar, prestación básica, axuda no fogar a dependentes e educación social e emerxencia. A vista do anterior, a Xunta de Goberno, en virtude da delegación que fixo o Pleno na súa sesión do 26 de marzo do 23 por unanimidade acordada. Primeiro, aprobar o proxecto anual de servicios sociais por exercicio 2025 cun orzamento total de 776.162 euros elaborados pola traballadora social para o desenvolvemento dos programas anuais de axuda no fogar e dependentes e axuda no fogar básica, educación social, emerxencia social e xantar na casa. Segundo, solicitar a Consellería de Política Social e Igualdade ao velo do decreto 99/2012 de 16 de marzo a cantidade de 479.551 para o financiamento da prestación dos servicios sociais por parte deste Concello, comprometéndose o Concello a chegar unha cantidade de 195.418,32 con fondos propios e 85.500 cunha chega dos usuarios do servicio, de acordo co proxecto anual de servicios sociais presentado pola traballadora social que despois xa queda por nata reflejado como vai a ser. Terceiro, o Concello de Monterrey comprométese a prestar o servicio nas mesmas condicións co ano anterior para garantir a non suspensión dos programas e a prestación dos servicios sociais ao longo do ano. Cuarto, no orzamento do 2025 aprobado polo Pleno na sesión que tuvo lugar o día 4 de decembro do 24, existen partidas orzamentarias suficientes para estas actividades de acordo coa memoria presentada. Quinto, dar conta deste acordo ao Pleno do Concello. De acordo, bueno, só indicar que fixaimos nos números no que estamos a falar xa do SAP, non? Son 776.162, no 24 foron 585.000. En principio, po 25 está previsto son 39.628 horas de atención a usuarios, non? Entón, bueno, estamos falando dun servicio potente, moi fuerte, que exige moitos esforzos tanto orzamentarios como, bueno, de contratación de persoal, gestión do propio persoal e todo eso, pero seguimos na mesma liña, non? Nós queremos que o servicio siga sendo público, gestionado por nós, e tamén, bueno, a ver se ahora nos melloran a subvención por parte da Xunta, creo que van a subir, están na idea de subir, pero bueno, van a subir de 12 a 14 euros, con lo cual, o coste da hora nos estamos falando en torno a 19 euros, pois fixaivos, non? O sea, ainda a distancia da Xunta, vale. De acordo. Bueno, pois
Pasamos entón, bueno, antes de pasar ao último dos puntos, que é o control e fiscalización, non sei se hai alguna moción por urxencia dos grupos, non hai, pois pasamos xa entonces ao control e fiscalización das actuacións. Alberto Montes, vale, gracias. Sí, por parte de veciños, sí. Si se lle pediu responsabilidades á empresa que ejecutou a obra en Medeiros, da pista esa que vai hasta a pista da festa, onde está a festa, que está toda fundida, porque eso leva un montón de tempo, que cada día está máis... A calle. Para a calle, que non sei quantos anos hai que se fixo a obra. Sí, pero bueno, Moito non hai. o período de garantía xa está sobrepasado. Entonces, bueno, ahora tenemos que facer nós con medios propios, non? Entonces, bueno, pois a ver, sí, son... É que é un peligro, cada día que pasa... Sabemos, Rosa, concejala, está todos os días. Entonces, bueno, pois farémolo nós ahora con medios propios. Estamos mirando a posibilidade de repercutirlle á empresa que fixo a obra, pero o prazo de garantía xa había pasado. Entonces, pois nada, tenemos que facer nós. Tamén que había que bachear a pista que vai de San Cristóbal a Videferra, que está moi desfeita. Está toda chea de baches, está todo levantado. De feito, xa na cerva por medio da carretera. Vamos a ver, agora vamos a darlle un riego á pista que vai de Medeiros, a carretera que vai de Medeiros a Granxa. Eu creo que o seguinte que lle vai a tocar, tamén agora que a Brigada da Diputación vamos a facer algúns bacheos, entonces, bueno, a ver se podemos tamén atacar esta carretera, que xa sei que tamén está en mal estado e que o necesita, non? Sí. Por último, o cable ali en Freire, que xa dixen xa no pleno de diciembre, que hai un cable colgando ali na pista que vai que unha Madalena con San Martín, e que está a 1 metro do suelo, que porque día vai un rampao e cousa, hai unha desgracia. Madalena San Martiño, non? No, sí, a Madalena San Martín, unha pista para a Casa do Salvador, a pista que colla a dereita, vai dar a carretera de San Martín. Que está ali a das públicas, está moi baixo. E por miña parte non. Vale, moitas gracias, sí. Por parte de veciños, vale. Pois moitas gracias. Bueno, anunciarvos tamén que este ano vamos a recuperar a Festa do Maior. Bueno, será o vindeiro día 1 de maio, e será aquí en Alvarellos. Faremoslo aquí na Alameda de Alvarellos, porque como estamos en obras no castelo, pois vámoslo facer aquí, que tamén é un sitio moi chulo para pasar aquí un bo día. E, bueno, estades todos invitados. Eu creo que é unha festa que a xente lle gusta. E, bueno, agora temos unha axuda aí de política social, máis outra axuda da Diputación. E, bueno, sin tocar o noso orzamento, que era a principal preocupación que tiña aquí o señor secretario, bueno, pois conseguimos recuperar esta festa por nosos maiores. De acordo? Por a miña parte, pois nada máis. Vale. Os meus valores que houve. Pois é que ten que ir un día enseñarme, contarme en biblioteca. Un día temos que pegar e vamos a enseñar a mí, porque xa me dixen varias veces. Ai, che sinto. Un día quedamos en enseñar.